Dentro desas reformas laborais, xa tivemos reforma do estatuto, xa tivemos múltiples reformas da pensión e o último paso que lles quedaba por dar é o que acaban de dar agora, que é a reforma da negociación colectiva. Por qué? Porque a ferramenta da negociación colectiva era o último reducto que a nos nos quedaba para poder facer de parapeto ou de colchón a esas reformas tan regresivas para os nosos dereitos e tan favorables para a empresa. Porque a única ferramenta que os traballadores e traballadoras temos hoxe para intentar mellorar as nosas condicións de vida e de traballo é o conflito laboral cos empresarios a través da negociación colectiva. E está demostrado que ademais é a ferramenta máis eficaz. E cales son os principais presuízos desta reforma laboral que hai que englobala dentro de todas esas reformas? Primeiro, por primeira vez se dá prioridade aos convenios de empresa, é dicir, a negociación da empresa. Pero que quere dicir que se dé prioridade á negociación de empresa? Que a partir de agora os convenios de empresa van a poder empobrecer as condicións que establece o convenio sectorial. É dicir, ata o de agora, no tema de convenios colectivos, o convenio de sector era un mínimo a partir do cal se podían negociar os convenios de empresa. Se onde eu traballo hai un convenio de sector, ese é o mínimo. E se a miña empresa, ou eu son capaz de presionar a miña empresa para ter un convenio propio só podía mellorar o convenio do sector. Entón, o convenio do sector era unha garantía. Por qué? Porque no sector nos podíamos xuntar a moitos traballadores e traballadoras, dar esa forza que te dá esa masa, esa unión, presionar os empresarios e conquerir melloras. E se despois había traballadores e traballadoras en empresas que estaban en disposición de dar unha loita propia, pois sempre iba a ser para mellorar os convenios de empresa. Esta reforma da negociación colectiva dá un gran paso atrás e permite que os convenios de empresa podan empobrecer e empeorar as condicións do sector. Que vai significar isto na práctica? Na práctica vai significar que se aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra, o convenio do sector do metal establece que o salario mínimo é X, despois vai haber un taller que poida ter un convenio de empresa propio, peor, ou pagando menos que ese salario, dando menos días de vacacións que o convenio provincial, dando peores condicións de contratos que o convenio provincial, etcétera, etcétera. É dicir, a máxima nosa para mellorar as nosas condicións de vida e de traballo é a unión fai a forza. A máxima aos empresarios é a contraria, é divide vencerás. O goberno xa acaba de dar a excusa perfecta aos empresarios para conseguir ese divide vencerás. Porque se temos que negociar empresa por empresa, aí nos matan. Porque aí non facemos número, porque cale a realidade de empresa por empresa de cada sector. As empresas que sexan grandes aínda se poden salvar, pero as outras, as que teñen 10, 20, 6, 7, 8, 9 traballadores e traballadoras, que vai pasar con eses traballadores e traballadoras? Como van a poder defender para ter uns bons salarios? Como van a dar a cara a eses traballadores e traballadoras por un convenio do sector se no seu convenio de empresa lle poden tirar todo a borda? É dicir, un retroceso bestial o que acaban de aprobar. E os efectos, lamentabelmente, os imos a ver co tempo. Pero non se queda só aí a reforma. É que aínda por riba, por primeira vez, se establece que os convenios colectivos teñen que ter como contido mínimo medidas, e o dice así literalmente a reforma, que favorezan a flexibilidade interna dentro da empresa. Flexibilidade interna significa facer o que o empresario lle dá gana. Vale, porque le soan coa linguaxe. Flexibilidade interna pode sonar divertido, pero significa que faz o que te mandan. E tamén dice literalmente a reforma que esas medidas teñen que servir para favorecer a posición competitiva da empresa no mercado. E eu me pregunto, que é favorecer a posición competitiva da empresa no mercado? Que ganen máis millóns de euros ao cabo do ano? Claro, é dicir, por que o convenio colectivo ten que responder a iso? O problema desta reforma é que rompe a raíz de por que nos loitamos para ter dereito a negociación colectiva.
A raíz histórica da negociación colectiva é mellorar as nosas condicións de vida e de traballo. Non é garantir os intereses de ningún empresario nin empresaria. Xa teñen métodos de sobra para garantilos, como que aínda por riba teña que ser unha ferramenta que sirve para mellorar as nosas condicións as que se pon o seu servizo. Será unha mostra máis de como o sistema perverte todos eses mecanismos que nos conseguimos para protexernos. Claro que a perversión, tamén hai que decirlo, non vende agora. A perversión comeza desde hai 30 anos. Por qué? Porque desde hai 30 anos eles comezaron a súa batalla ideolóxica e comezaron a ligar negociación colectiva con facer as empresas máis competitivas. A empresa non se fai máis competitiva no convenio. Se a queren facer máis competitiva, que o empresario faga o seu traballo, que para eso é el quen se lucra se a empresa máis competitiva. O convenio colectivo sirve para protexernos dos seus abusos, non para que ninguén suba na lista dos multimillonarios do mundo. Tamén o fixeron... Gracias. Tamén empezaron a cambiar ese razonamento cando empezaron a ligar convenios colectivos con contención da inflación. Pero quen foi o iluminado que se inventou que a subida de salarios é o que determina a subida de prezos? Que veña aquí que non lo explique. De onde sacaron esa idea peregrina? Iso é falso, porque a mí me suban o salario, iso non vai a levar unha suba de prezo, porque os prezos os suben cando a eles les dá a gana de subilo e queren aumentar os seus beneficios. E aí tamén hai que decilo, teñen moita parte de culpa eses pactos de contención salarial que certas persoas, certos colectivos que se autodenominan sindicatos, como son Comisións UGT, levan asinado desde o ano 2000. Ano tras ano, pactando con empresarios contencións salariais do 2%, que o meu salario non pode subir máis do 2%. E alguén se pode preguntar, e por que o 2%? Non me lo preguntaxedes nunca, por que o 2%? Por que non elexiron o 1, o 3 ou o 2,8? Sabedes por que elexiron o 2%? E aquí o cando imos ver quen manda realmente. Porque o Banco Central Europeo recomenda que a taxa de inflación dos países membros ou dos Estados membros non pode superar o 2%. E de aí onde sacaron o 2% máximo. Máximo, é dicir, como os prezos non poden subir máis do 2%, pois os nosos salarios que non suban máis do 2%. Iso sí, os beneficios empresariais, aí non hai problema. Aí non hai pacto de contención dos beneficios empresariais. Incremento récord de beneficio empresarial ano tras ano. Teñen tanta pasta que non saben que facer con ela. Xa cada vez non saben en que especular, porque non lles vai chegando. E aí onde se inicia este cambio, é dicir, onde se deixa de ver a negociación colectiva como algo que nos protexe, como algo que poden usar as empresas para explotarnos cada vez máis. E aí onde xa dan o paso definitivo nesta reforma e meten, lamentablemente, esas medidas de flexibilidade interna. Que sabedes en que se traducen? Se traducen en que agora, por lei, nos convenios colectivos hai que pactar unha xornada mínima do noso horario que se vai a distribuir irregularmente. Os empresarios o chaman flexibilidade na xornada. Eu o chamo, porque como se ten que chamar, distribución irregular da xornada. En que consiste a distribución irregular da xornada? Porque disto a veces falan na tele, pero non o explican, non vai a ser que nos enteremos. A distribución irregular da xornada consiste en que esa loita que nos costou tanto tempo e tanto esforzo conseguir, como é establecer un horario de traballo, tende a desaparecer. E ese horario de traballo pode ser incumplido. É dicir, se o meu convenio dice que eu traballo 8 horas continuadas de quenda de mañán, de luns a venres, a distribución irregular da xornada significa que hai unha parte desas horas que o empresario as pode meter cando quere. É dicir, a mí me dicen, mira Silvia, ti traballas de luns a venres 8 horas pola mañá, vale, pero resulta que este mes caeume a producción, non necesito que me veñas todo ese tempo. Entón me dice, os martes pola mañá non veñas a traballar, vas a cobrar o mesmo, pero os martes pola mañá non veñas. Vale, e así estou 2 meses. E de repente chega o mes de máxima producción da empresa.
E a distribución irregular significa que chega o empresario e me dice: mira, ti te lembras eses 2 meses que non viñeches o martes pola maña? E eu: sí, pero non vin porque ti mo dixeches. Sí, pero te lembras? Pois esas horas más debes. E agora este mes me vas a vir todas as tardes para recuperalas. Eso sí, non te preocupes, vas a cobrar o mesmo. Claro, iso é a distribución irregular da xornada. É dicir, xa hai moita xente hoxe en día que non cobra horas extras, pero non as cobra de forma ilegal. Agora non as vai cobrar de forma legal, co beneplácito do goberno, que sirve de cómplice, porque aquí parece que as reformas as escribe Emilio Botín, vale, porque desde logo non a podería escribir mellor. Cando se recuperan esas horas? Depende de como se pacten. As pode recuperar incluso os sábados e domingos. E diredes vos: ala, que exaxerada, o fan en Citroën. O fan en Citroën, recuperan sábados e domingos da xornada de cando a eles lles interesa, porque lles cae a produción. É dicir, esquezámonos as horas extras. E que dice agora a reforma da negociación colectiva? Que esa parte da xornada que nos van a decir que temos que traballar cando eles queira, vai a ser, se non existe pacto, do 5%. Se o 5% da miña xornada anual me van a meter cando queiran. Se eu teño capacidade de presionar, xa non vai ser cando queira, vai ser cando máis ou menos establezcamos. Pero ves a onde nos conducen? Nos conducen a negociar as miserias dos empresarios. É dicir, agora os sindicatos que quedamos combativos imos ter que negociar a distribución irregular da xornada, a ver cando non la meten. E dicen, se non hai pacto 5%, iso que significa? Que como mínimo vai ser o 5%, porque eu son un empresario e se quero o 5% non chego a un acordo. Como te vou a pactar o 3%? Eu sou un empresario e digo: non, non pacto, se non pacto teño o 5%. Claro, ou a miña forza sindical é inmensa e son capaz de pararte a empresa e entón te forzo e te obrigo a negociar unha porcentaxe mínima, ou senón xa me meto 5%, e aínda así teño que negociar unha porcentaxe, cousa que antes non tiña que facer. Seguinte regresión no tema de negociación colectiva: o tema da famosa cláusula de descolgue salarial. É dicir, o problema desta reforma é que facilita as empresas para incumplir o que ven no convenio. Cire, non é só que lle meta convenios de empresa para ter uns salarios de merda e unha xornada de merda, é que aínda por riba as empresas van a ter máis facilidades para incumplir o que hai no convenio. E a cláusula de descolgue salarial lles dá facilidades para incumplir o pactado como salario e os incrementos salariais. En base a que o poden incumplir? En base a ter perdas económicas ou en base a que os empresarios digan que os seus intereses económicos se poden ver perxudicados se pagan o salario que ven no convenio? E eu digo, e iso que significa? Claro, porque aquí estamos falando do futuro. Se as miñas perspectivas económicas se poden ver perxudicado, iso é futuro. E iso quen o demostra? Rapel, a bruja Lola. Claro, que vai decir eso? Eu como podo contestar ante un xuiz que as perspectivas económicas dunha empresa non se van a ver perxudicadas? Porque eu podo contestar ante un xuiz a contabilidade dunha empresa, pero as súas perspectivas, como as contesto? E se a mí non me aplican o salario porque dicen que as súas perspectivas económicas se van a ver perxudicadas e ao final do ano resulta que ganaron 1 millón de euros, eu que fago? Me van a pagar os atrasos? Claro, eu xa me quedei sin o salario, que fago? E aínda por riba, é que esta reforma, porque ata agora o que se decía coas cláusulas de descolgue é que non se aplicaba o incremento salarial, pero esta reforma non dice que non se aplique o incremento salarial, dice que non se aplica o réxime salarial. Entón, iso que vai significar? Que non é só que non me paguen o incremento salarial que eu teño pactado, sino que me van a poder pagar menos do salario que teño establecido. É dicir, é unha auténtica locura o que están facendo, non, o que fixeron, porque desde o pasado domingo está en vigor. Que pasa? Que os efectos aínda van a tardar en facerse patentes, porque os convenios que están aprobados, afortunadamente, van a seguir vixentes. Pero xa imos ver os problemas que isto vai traer por cando deixen de estar vixentes, porque aquí non se trata
de estar en contra de todas estas reformas laborais que le van aprobado por unha cuestión de pureza ideolóxica, sino que se trata de estar en contra porque sabemos cales van a ser as consecuencias. É dicir, a súa receita máxica é menos salarios, menos dereitos. E xa sabemos cales son as consecuencias desa receita. Máis desempregados, máis precariedade laboral, peores condicións de saúde no traballo. Coñecemos as consecuencias das súas receitas e sabemos tamén cal vai ser as consecuencias da receita da negociación colectiva. Reforma coa que, ademais, intentan matar o pouco sindicalismo combativo e real que existe para empeorar as condicións de traballo de todo o mundo. Por qué? Porque saben que os convenios sectoriais é onde se acadan mellores incrementos salariais. E dentro do Estado, os convenios sectoriais de Galicia e de Euskadi. Mira ti que casualidade. E aí é onde van a atacar. Eles dicen, por onde nos están facendo, por onde nos están rascando un pouco de beneficio? Por aquí. Pois a por eles. Cales son as consecuencias de todo isto? Pois máis do mesmo. Que se leva producido con todos estes anos de reforma laboral? Unha concentración cada vez maior da riqueza. É dicir, cada vez máis riqueza en menos mans. Porque cando falamos da negociación colectiva, ao fin e ao cabo estamos falando de como se reparte a riqueza. A riqueza que eu xenero cando traballo, como se reparte? Con canto me quedo eu e con canto se apropia o meu empresario ou empresaria. Diso estamos falando. E cantas peores condicións de traballo e de salario e de dereitos teña eu, máis desigual vai ser ese reparto da riqueza. Pero que non é só que o diga eu, é que os datos o acreditan. Nos últimos anos se ten dado unha concentración da riqueza maior que nunca. Os beneficios das empresas do IBEX 35 aumentaron en 2010 máis dun 15%. Se incrementaron os seus beneficios. Os nosos salarios só se incrementaron un 2,1%. Eso sí, os sacrificios os teño que facer eu. Non a Mancio Ortega, pobrecito, que non lle dá para pagar a gasolina do yate. Vale, non vai a ser. Mentre isto pasa, e mentre non somos cada vez máis pobres, temos cada vez menos dereitos e temos cada vez menos capacidade para proteger eses poucos dereitos que nos quedan ou loitar por dereitos mellores, vemos que para os multimillonarios todo é beneficio. A Mancio Ortega, un pobre traballador, pasou nos últimos anos do posto número 10 da lista dos máis ricos do mundo ao posto número 9 e agora ao posto número 6. Incrementou no ano 2010 en 2.000 millóns de dólares o seu patrimonio e conta xa con máis de 31.000 millóns de dólares de patrimonio. Non son capaz nin de imaginarme o que é esa pasta. Vale, na lista de multimillonarios do Estado español, igual. Cando na tele dicen hai que facer o que mandan os mercados, eses mercados teñen nomes e apelidos e son esos os que están na lista dos multimillonarios do Estado. Os mercados chámanse Amancio Ortega, Emilio Botín, Florentino Pérez, Radomir Gandic, Rosalía Mera. Esos son os mercados. Esos son os que dicen a Zapatero, fai o que mandan os mercados. Claro, que o mercado eres ti. Claro, por eso dices eso. Que ademais representan o 0,01% da poboación. Eso sí, os recursos os acaparan todos. Na lista Forbes dos 1.000 millonarios do mundo hai 214 persoas máis. Nunha situación de crise e hai 214 persoas máis nos multimillonarios do mundo. Todos incrementan o seu patrimonio. Claro, eses son os que dicen hai que seguir o camiño avanzado. No, claro. Claro que hai que seguir o camiño avanzado. Cal é a solución? O que temos que facer para loitar contra todo isto? Pois organizarnos. Organizarnos e facer frente. Non baixar a cabeza, levantala, e non só por unha cuestión de conciencia, sino por unha cuestión de responsabilidade histórica. Porque eu non podo permitir que na miña xeración se tire pola borda todo o que tanto sacrificio costou conquerir. Porque o que estamos perdendo non nos lo regalou ninguén. O gañamos. E o gañamos con moita loiza e sacrificio. E xa remato contando un conto que a mí me gustou moito que conta Eduardo Galeano, unha desas persoas que quedan no mundo con cerebro propio,
vale, con, y que non ten un cerebro vendido aos intereses da banca, e el contaba un conto que explicaba un pouco a situación esta que estamos vivindo, non? E decía que había un cociñeiro que xuntou en asamblea, non? Fixo unha asamblea e xuntou a todos os seus animais. E ali na asamblea estaban os parrulos, os porcos, os cordeiros, as ovellas, as galiñas, e lles dixo aos animais: mirade, isto é unha democracia, e como é unha democracia, ides decidir con que salsa queredes ser cociñados. E claro, había unha galiña rebelde que comezou a cacarexar e pediu a palabra, e dixo o cociñeiro: dime, que queres decir? E a galiña dixo: perdoa, pero que eu non queiro ser cociñada. E o cociñeiro dixo: ai, non, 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 iso está fora de toda discusión. Ti o único que podes decidir é con que salsa queres ser cociñada. Eses son os camiños que nos quedan: ou resignarnos a ser cociñados e a elixir a salsa con que queremos que nos coman, como decía o cociñeiro, ou ser como a galiña, levantar a cabeza e negarnos a ser cociñados. Nada máis, moitas grazas. Si queren facer preguntas, agora.